Hoxe traemos un clásico, pero actualizado clásico, porque é unha nova aventura de Asterix e Obelix, pero non da man de Goscinny e Uderzo, os seus creadores orixinais, senón que desta vez xa son textos de Ferri con dibuixos de Didier Conrad. Neste caso, Asterix e Obelix teñen que ir á búsqueda dun animal mitolóxico, dun grifón, unha mestura de águia, de león, na que os romanos están moi interesados, pero, bueno, como sempre, van a topar algún que outro enfrontamento antes de chegar á xunto do grifón.